O cliente sempre ten a razón. Por iso lle cedemos a palabra. Sente e escoite o que reclaman as demais persoas. Tranquilamente. Cun café na man. E quen di café, di unha infusión tranquilizante. Non queremos que o sangue chegue ao río e o contamine. Reláxese. E como moito, escriba unha folla de reclamacións, que non lle fai mal a ninguén. I wanna be a cowboy, sweetheart, that's the life.